O xurelo é a especie que estivo salvando a actividade do cerco nos últimos anos. Agora, atopase nunha situación complicada polo que cerqueiros galegos reclama facer unha pesca máis sostible. Cos cupos de anchoa na zona do Cantábrico Noroeste, a piques de rematar, os cerqueiros contarán con dúas especies obxectivo, o xurelo e a sardiña. A primeira especie foi a que axudou o sector a manterse a flote nos pasados anos, algo que está a repercutir na súa saúde. O xurelo ainda pode atracar, ainda pode, ainda pode vir. Todo depende moitas veces das corrientes, das temperaturas da agua, non cambian un pouquiño e pode ser que o peixe tamén atraque estuaron pescando uns poucos chinchos, peixe recortado, que xa había tempo tamén que non se estaba vendo, eh? o xa sea, que tamén pescaron por aquí, é boa señal, é boa, volvemos a ter boa señal, pero hai que tomar medidas. Tales como pescar menos e intentar sacar un maior rendemento económico ao xurelo. Cada un ten que sacar, pescar o seu, o seu, non pasarnos nadie de, das, dos, dos topes, eh? e iso é a solución de coidar o recurso ben, é cuestión de coidal o recurso, non pescar demais e sacarlle o máximo rendimento, sacar cartos. Non é cuestión de andar collendo peixe para botar para foriña como antijuamente. Pérez agarda que no próximo reparto de cotas se reduza a cantidade do xurelo no Cantábrico Noroeste e na zona sur, que vai dende Fisterra ato o Golfo de Cádiz. Que, van, que as van a veixar que as van a baixar porque os biólogos están dando un resultado bastante malo do xurero, se vai baixar unhas cantidades.